A comarca de Pontevedra acadou un 70% de ocupación hoteleira tanto no mes de outubro como na ponte de Todos os Santos. E na comarca do Salnés rexistrouse un 57% o mes pasado e un 56% no 1 de novembro. Eventos como a Feira Consemar ou a Festa do Marisco conseguiron un cheo absoluto. Polo tanto, está claro que temos que seguir a apostar por este tipo de eventos que teñen unha capacidade tan potente de atraer a xente, que ademais xeneran moita actividade económica e xeneran moito emprego. En canto ao perfil do visitante, a maioría proviña do resto do Estado, aínda que se incrementou a porcentaxe de turistas internacionais, acadando un 26%. En canto aos turistas internacionais, alcanzamos en outubro un 26%. Quero destacar especialmente este dato porque non soamente crecemos respecto ao ano pasado, senón que confirmase a porcentaxe de crecemento continuado mes a mes. Do estranxeiro achegáronse sobre todo dende Alemania, Portugal, Italia, Reino Unido e Francia. A idade do turista oscilou entre os 35 e os 60 anos maioritariamente e aloxáronse na provincia entre 4 e 5 días. O 52% acudiu a Pontevedra motivado pola oferta cultural e de ocio. A presidenta da Deputación destacou que os resultados reflicten un avance cara á desestacionalización, que anima a seguir apostando por un turismo máis sustentable, internacionalizador, de calidade e centrado no conxunto do territorio, non únicamente na costa.